Que tal, como están? Benvidos. O alcalde visitou hoxe as pistas deportivas do Parque de Xixón, cuxa remodelación vén de rematar. Esta actuación inclúese no plan de mellora e mantemento de instalacións deportivas ao aire libre que se vai desenvolver ata febreiro de 2015. O plan de mellora e mantemento de instalacións ao aire libre permitirá por a punto 42 pistas deportivas de barrios e parroquias de Compostela. Esta actuación porá dispor dos veciños unhas instalacións dignas e contempla o mantemento ordinario de todas elas para evitar o seu deterioro co paso do tempo. Tendo en conta que moitas das pistas están espalladas e misturadas nas zonas verdes do concello, pois incluir nese contrato de zonas verdes pois esa posibilidade do que é o arranxo das mesmas. Creo que pois todos os que paseábamos por Santiago coñecíamos perfectamente que moitas delas estaban nunha situación francamente millorable e, polo tanto, recoller nese contrato ese investimento e logo despois o mantemento ao longo de toda a vida do contrato do propio mantemento das zonas verdes. O plan de mellora e mantemento de instalacións deportivas ao aire libre realízase no marco do contrato de limpeza e mantemento de parques e xardíns. Conta cun orzamento de 469.000 euros e un prazo de execución que vai dende o pasado xuño ata febreiro de 2015. Estamos hablando de que o investimento inicial para a millora destas pistas é de 469.000 euros e o prazo de execución de todas as milloras nesas 42 vai dende o mes de xuño do ano 14, onde comenzaron as actuacións, ata o mes de febreiro do ano 2015 e, por tanto, a partir do ano 2015 o Concello de Santiago vai contar cunhas instalacións deportivas nunha situación sustancialmente millor e diferente que a que tiñan anteriormente. A día de hoxe xa están renovadas as pistas do Parque de Xixón, de Alexandre Bóveda e de Fermín Bouzabrei. As intervencións en Galeras e San Caetano están en marcha e próximamente comezarán as obras que se ocupen das instalacións de Pontepedriña. E xa queda menos para que Compostela acolla a reunión entre Mariano Rajoy e Angela Merkel. Este encontro servirá para que os dous mandatarios traten temas bilaterais. Ademais, a chancelera alemá e o presidente español van realizar un tramo do Camiño de Santiago. Deste tema falou esta mañá o alcalde Agustín Hernández. Angela Merkel chegará a Compostela o sábado pola tarde, onde será recibida por Mariano Rajoy. Da visita pouco se sabe, excepto que o domingo 24 a chancelera alemá e o presidente español manterán unha entrevista centrada en temas bilaterais. Tamén está previsto que ambos os dous mandatarios realicen un tramo do Camiño de Santiago, aínda sen concretar, pero cunha distancia aproximada de 5 ou 6 kilómetros. Ese é un tema que está nas mans do protocolo da Moncloa e dos propios servizos de seguridade, tanto alemanes como españois, e polo tanto non temos o dato. É unha zona próxima á cidade e estamos a falar de 5 ou 6 kilómetros. O alcalde da cidade, Agustín Hernández, ven a visita de Angela Merkel unha oportunidade para amosar o verdadeiro atractivo turístico que pode ter Compostela para os alemáns. Temos unha potencialidade moito maior que a que agora mesmo existe na nosa cidade respecto dos visitantes desa nacionalidade, e incluso en relación coa propia conectividade aérea. Polo tanto, pois é unha oportunidade de trasladar a máxima responsable do Executivo alemán pois ao noso patrimonio, a nosa realidade, pois a nosa cidade en definitiva. O luns 25 continuarán as conversas entre ambos os dous gobernantes. O encontro inclúe ademais a obrigada visita á catedral e unha comida de traballo. Falamos de deportes e onte comezaban os adestramentos de pretemporada do Obradoiro. Hoxe empezaron as presentacións oficiais. O primeiro en comparecer ante os medios de comunicación foi Juanjo Triguero, que volveu dar mostras da ilusión que hai neste novo plantel. Juanjo Triguero saía onte rápido tralo primeiro adestramento da temporada para facer unha consulta médica, pero hoxe foi fiel á súa cita cos medios no Hotel Monumento San Francisco. O pívot estivo acompañado na súa presentación por Lupe Murillo, membro do Consello de Administración do Obradoiro, e polo director xeral. Precisamente, José Luis Mateo explicou que o pívot valenciano de 2,12 de altura caracterizase polo seu magnífico físico e a súa consistencia defensiva. Ademais, quixo destacar a súa entrega e experiencia.
Va al 100% cada entrenamiento, en cada día, ¿no? Y esto es algo muy importante para un equipo joven, un equipo que tiene que ir creciendo paulatinamente con el paso del tiempo, ¿no? Al ser este año un equipo con menos experiencia que los años anteriores, bueno, ya sabe también Juanjo que va a tener, aparte de su papel dentro de la pista, que va a tener un papel importante en el vestuario, ¿no? Aportando esa experiencia y ese saber estar. Son casi 300 partidos en la Liga Endesa. Palabras do director xeral que tiveron contestación por parte de Juanjo Triguero. Voy a tener un rol también fuera del campo, algo que me gusta mucho y espero poder ayudar a jugadores que han llegado nuevos al ACB este año a que se adapten lo más rápido posible. Yo no sé si al 100%, seguro que todos los días no estaré al 100%, no sé deciros por qué razón. Algún día seguro que fallo, pero no va a ser por mí, será por circunstancias ajenas a mí, pero es verdad que toda mi vida he ido cojo o como fuese, he estado para ayudar al equipo en todo momento. Iso sí, seguindo co bo humor que xa vimos onte no adestramento, en cuestión de veteranía, o xogador de 31 anos pasoulle a bola a outro. Bueno, Chagoyen ya es el abuelo del equipo casi, ¿no? Sí, somos los veteranos del equipo, es verdad que está aquí Alberto, ¿no? Que lleva más tiempo y bueno, pues el que nos tiene que ayudar a adaptarnos a todos pues es él. También está Rafa, que nos está ayudando muchísimo a todos, es verdad, desde que hemos llegado he estado pendiente de nosotros. O pívot que asinou co Obradoiro por 2 temporadas deixou moi clara a súa ilusión e implicación co proxecto deste club. O seu obxectivo para esta campaña é que a xente siga a disfrutar co equipo. Quiero que el equipo mejore las temporadas anteriores, que es difícil, porque la verdad que aquí se han hecho temporadas muy buenas. Me gustaría hacer una temporada muy bonita, que la gente se emocionara, ¿no? Al vernos jugar y que los que ponen la pasta también les guste. Polo que parece, todas as novas fichaxes veñen coa mesma idea na cabeza, que a afección do Obradoiro é un espectáculo. Non deixamos o Obradoiro porque na primeira sesión preparatoria os xogadores recibiron a benvida do presidente Raúl López, quixo deixar clara a ilusión coa que se vive o baloncesto en Santiago. Remataba o primeiro adestramento xuntos a falta dos 3 xogadores que están coas súas seleccións e o presidente non quixo deixar de ver en persoa o seu novo equipo. O Obradoiro xa está en marcha e Raúl López xa pasou a saudar e a deixar unha cousa clara: hai que responder, sobre todo, ante a afección. Achégase unha nova temporada e o xefe segue a desprender a mesma ilusión de sempre. Somos un club modesto, que temos as ilusións que temos todos os anos, que en cuanto ao potencial económico somos os máis pequeniños, pero en cuanto a ilusión e a orgullo, pues somos os mellores. Esa era a frase que lles transmitía, que se sintieran orgullosos de estar en este club e que agrada, yo agradecería a afición, porque se iban a sentir orgullosos deles, como había pasado nos últimos anos, ¿no? O presidente do Obradoiro non quere nin escoitar falar do que pasou a temporada pasada, cando houbo que cambiar medio equipo en plena campaña, pero en todo caso, se pasará algo, espera poder solventalo como fixeron. A ver, se tú tes un equipo cortiño, un equipo axustado, dúas piezas básicas dese puzzle, que además estábamos no mellor momento deportivo, e che se caen esas dúas piezas, entón parece como se caera o mundo, ¿no? E tocamos madeira que non se repita, ¿no? E se se repite, que sea como pasou o ano pasado, nada máis. Agora é tempo de pensar en positivo e o bo ambiente que se vivía no adestramento parece que contaxia tamén a directiva. Voltamos ao capítulo de presentacións, neste caso na SD Compostela, que a 3 días do comezo da Liga SD acaba de conseguir unha nova incorporación. Trátase de Borja Navarro, un punta asturiano que chega cedido polo Albacete.
O sábado ás 8 da tarde en San Lázaro, o Compostela comeza fronte ao Burgos unha nova temporada na segunda división B. O equipo leva xa unhas semanas de adestramentos, pero no plantel aínda faltaba unha última peza. Borja Navarro, dianteiro asturiano de 24 anos, e formado na canteira do Sporting de Xixón, terá que encaixar canto antes no grupo. As súas primeiras sensacións son boas. Bien, la verdad que gente cercana, la gente del norte yo creo que somos todos así muy cercanos, así que bueno, contento. Me han tratado bastante bien, espero adaptarme y congeniar cuanto antes con todo el mundo, porque bueno, al principio es cierto que soy un poco introvertido y me cuesta, pero bueno, se ve que hay un buen grupo y nada, mis sensaciones son buenas. Ya pensando en el partido, esperemos sacar un resultado positivo y nada más. O xogador chega a ese de Compostela cedido polo Albacete, que pretende que o dianteiro goce de minutos noutro equipo tralo ascenso á segunda. Borja Navarro decantouse por este proxecto porque cree que é moi propicio para o seu crecemento. Llegar a un equipo en invierno es complicado, y más a un super equipo como era el Albacete, que solo hacían que ganar. Aún así, bueno, jugué bastantes partidos y bueno, ha servido para que me renueve un año. Este año han preferido cederme para seguir creciendo y por eso elegí este equipo, porque veo que es un grupo apañado, un buen equipo y creo que aquí puedo tener los minutos y la confianza que quizá necesite. Espero, como bien dije, eso, ayudar mucho al equipo y seguir progresando, que al final, mira, soy joven y tengo que seguir creciendo. O asturiano e o nixeriano Mensa serán así as dúas referencias en ataque do conxunto branquiazul. Velaí lles deixamos, como sempre, con algunhas propostas para o seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. Imos xa coas previsións do tempo nos próximos días, unha información de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Unha xornada máis, Galicia estará nunha situación intermedia entre as altas e as baixas presións. Agárdanse ceos con nubes altas en xeral e bancos de néboa matinais en zonas do interior. As temperaturas mínimas non experimentarán cambios significativos, mentres que as máximas ascenderán lixeiramente. Os ventos soprarán de compoñente norte frouxos en xeral. No venres a situación será semellante, agárdanse ceos despexados na metade sur e intervalos anubrados na metade norte, con máis nubes nas primeiras e derradeiras horas da xornada. As temperaturas quedarán sen cambios significativos e os ventos soprarán do nordés. O sábado Galicia continuará baixo influencia do anticiclón situado ao noroeste da comunidade. Así pola mañá os ceos estarán despexados agás no terzo norte. As temperaturas mínimas non experimentarán cambios significativos, mentres que as máximas ascenderán lixeiramente. O vento soprará do nordés, frouxo no interior e moderado no litoral. Para a xornada de mañá en Santiago agárdanse ceos con nubes e claros e temperaturas que irán dende os 11 graus de mínima e os 24 de máxima. Os ventos soprarán do nordés con carácter feble durante todo o día.
O venres os ceos amencerán anubrados e quedarán despexados totalmente durante a tarde. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán do nordés pola mañá e do norte pola tarde. O sábado en Santiago haberá nubes e claros e as temperaturas máximas chegarán aos 25 graus, mentres que as mínimas quedarán nos 12. Os ventos soprarán do nordés durante a mañá e do norte pola tarde. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Rematamos aquí. A continuación voltamos no preguntoiro para conversar con Santi Valladares, adestrador do Santiago Futsal.